que esta prueba lo que supone, sin lugar a dudas, es la intencionalidad de crear una uniformización en el sistema educativo. Porque sin lugar a dudas supone una aberración desde el punto de vista pedagógico, es totalmente innecesaria, tensiona al alumnado baixo para única exclusivamente para avaliar estándares uniformizados, estándares que solo miden o ámbito lingüístico e o ámbito matemático, cando o sistema educativo é moito máis. A formación integral das persoas, que é o objetivo máximo do sistema educativo, pasa tamén porque valorar outro tipo de ámbitos. Pero en todo caso, estas reválidas poñen en tela de xuicio, desvalorizan e desestiman e desconfían do propio profesorado. Nada mellor que a avaliación continua. E esa avaliación continua está fundamentada no coñecemento do profesorado, no coñecemento non só do rendimento escolar, senón tamén dos contextos socioeconómicos en que se dá ese aprendizaxe, as actitudes, as habilidades, as destrezas que ten o propio alumnado. Eso hai que avaliarlo todo.